Compostela en Negro 2016 é un proxecto participativo, unha acción colectiva que pretende promover a participación do tecido económico, social e cultural da cidade de Santiago para denunciar e visibilizar as violencias machistas a través do feito de tinguir de negro a cidade de Santiago con motivo da repulsa, do rexeitamento das violencias machistas. Esta acción trasládase este ano por primeira vez a 16 concellos de Galicia que están participando do mesmo xeito que Compostela. A violencia machista é un dos máis graves problemas ao que nos enfrontamos hoxe en día na nosa sociedade. Nos últimos tempos, fomos avanzando na visibilización de algunhas violencias contra as mulleres grazas ao traballo de movilización e concienciación dos diferentes movementos feministas e de mulleres. Porén, temos que seguir avanzando tamén nas institucións.